Señoras e señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos aquí, no Voltas co Prato. Aquí imos cociñar hoxe, pois teden que quedar para velo. Non sabemos o que vai ser aínda, pero o que sí que teñen que fazer é seguirnos nas nosas redes sociais. @voltascoprato, aí están penduradas todas as receitas. E se as receitas a cousa vosa, os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor. Xulia Begoña, un aplauso para eles. Ai, Begoña xa se nota que ten recuperada a man porque xa pega forte. Xa, estou moi ben. Non volveste a falar da chapa. Non, porque cando non se dan chapa, pa que falar dela? Pa que? Pa que? Porque así non me queren dar a chapa, ou si? Na mereces aínda. Pero por que non? Onte trabáchete 2 veces antes de saírnos. Onte non, 2 veces antes de saírnos, que non estamos aí escoitándote. Bueno, pois, cando vos que irades, dades má chapa, vale? No, cando ganes. Bueno, este é un escándalo. Aquí o presentador non manda nada, é así, pero bueno, imos ver que é o que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Aurelia de Guntín. Eu son Aurelia de Lousada. Vou vos contar como fago o pinto en salsa ao forno. Limpo o peixe. 2 ou 3 cortes, e meto-lles unhas lonchiñas de xamón, e meto-lle unhas lonchiñas de limón. E entonces boto-lle aceite de oliva e poño ao forno a 200 grados. Collo fago unhas patacas paraderas. Entonces fago unha salsa. Pois leva un pouquinho de aceite de oliva, un pouco de limón, 2 ou 3 dentiños de allo, un pouco laurel e boto-lle unha cucharadiña de mel e unhas gotas de coñac. Xa está douradito por arriba e por abaixo. Entonces quito. Dígoche que se chupan os dedos. Un bico e saludo para todos. Si o di, un aplauso para Aurelia. Si o di Aurelia, seguro que está vos, seguro que chuchamos os dedos despois, Xulio? Ou non? Sí, Que dis? sí, sorprendemos do mel. O do mel, que lle botan mel, Sí. del. Porque ti non acostumas? No. Non. Ti xa basicamente non acostumas a respectar as receitas da No, xente que ven aquí. respeto a todas as receitas. Bueno. Pero eu fago as un poquinho diferentes. Un pouquiño diferente. E a Como veces vai sálenme ser? e outras veces como onte non me salen. Aí está. Como vai ser a túa? Pois eu vou facer un guisiño de fabas e pinto. Como unha especie de caldeirada, pero substituindo a pataca pola fava. Fava e pinto, é interesante. Sí. E o pinto que é? A ver. Mira. Begoña, mira o que é o pinto. Ta. É ese Sí, dicho, non? este é o pinto. Vale. Unha maravilla, E que ten de particular este peixe? Pois é un peixe de roca, está rico para as caldeiradas, por guisos, para facer para moitas cousas. Tamén Mima, podemos ten facer unha dentes, sopa. Claro que ten dentes, mira que te É papa. un animal. Sí que E ten ten uns labios, mira que gordiños. Gustaronte un pouco ou foi cousa miña? Non, é que mola moito, Sí, gustaronte un pouco. Mira os beizos do pinto aí. A ver, que vas cociñar ti? Pois eu vou facer nada que ver tampouco. Pero vou facer unhas bolitas de peixe cunha salsa americana de gambón. Unhas boliñas? Unhas boliñas. Unhas albóndigas. Unhas albóndigas, non? Sí, Pero pero en para vez de diferenciar carne- as das de carne, vamos a chamar boliñas porque son de peixe. Bueno, pois, señoras e señores, cociñamos pinto hoxe no Voltas co Prato. Marchamos con Begoña. Veña. Mira, quero que Venga. vexas ben como se fai. Ah, claro, porque Vale. este é un peixe que ten bastante espiña, non? Sí, pero bueno, a ver, poderes pedir que cho derfagan. Claro. Queres que che poña isto ao 1 ou 2, como Pon queres? ao 9. Ao 9, vale. ao Primeiro, 9. sí, para empezar ao 9. Ao E vamos 9, a empezar xa a está. sofrir un poquinho de chalota Vale, e un xo ten poquinho así. de allo porro. Así. Chalota e allo porro. Sí. Vale. E agora vamos co noso pinto. Moi ben. Sinxelísimo. Vamos desfacer o pinto. Mira, ten aí que unha pequena solapa. Vela. Ajá. Aí, vamos a meter así e agora metemos así. Así, para aproveitar o máximo posible. Estes trozos que nos quedan, do que eu non vou usar, podemos facer caldos. caldo, un caldín. Está boísimo. Hola. Metémoslle así. Agora vou coller o pequeno. Bueno, pequeno. Bueno, sí, este é pequeno. Pequeno. Creo que Xulio tamén anda. Que estás aprendendo de Begoña, ti? Sí. Oxe, Xulio. Sí, sí. Oi, estáche costando, Coño, estou rompendo as piñas, cañota. Estáche costando. Vai moito mellor Begoña. Mira, pai, que desfeita. Buu, que desfeita. Mira que desfeita, Ni me mona. fale, Mira que Xa, desfeita. Que ni me fale, Mira Mira, que está, desfeita. xa estou Moi sacando o ben. lomo, ves? Vas sempre a ras da espiña. Vas sempre a ras da espiña, así, e sacamos Vale. xa o lomiño. Vale, na casa tomamos nota, señoras e señores, como están facendo eles en calquera caso. Mira. Se non o damos feito, podemos lle pedir ao Mira, peixeiro ou a peixeira, exactamente, non? seguimos a Vale. espiña, e aquí quedou algunha sempre tocándolle moi suavemente, sabemos onde están as espiñas, ves? Ah. Agora ten aquí unhas que ten aquí neste lomo, Sí, que as sacamos. Isto que digo, eu isto non o tiro. Isto ahora quédame para facer un Para caldo. un caldiño.
Pon caldiño. E agora temos estas, que son as da barriga, Claro. que calcamos así un poquinho para baixo e tiramos así para arriba outra vez. Outra vez? E aí está, seguindo a E xa espiña, saen. e xa sale. Entón, importante limpalo ben porque é un peixe que ten moita espiña. Sí. Para a xente Aí. da casa. Pero tampouco é tan E agora complicado, ves, mira, non? Limpalo, queda por aquí iso. unha pouquiña, que isto que vamos facer é isto. Vamoslle sacar a pel, Sí. que nós non a queremos. Vale. Entón, quitamoslle a pel así. Na maioría dos peixes eu sempre me fixo que sacas así a pel. Sí. O sea, é a forma habitual, o xeito habitual de facer. sí. Vale. Remexeme aí un pouco. Remexo. Espera. Con esto. Sí, pode remexer con eso. Isto é Vale, increíble. e agora vamos a ir para traballar. sacando os lomos. É verdad. É que Tens que espabilar. non libro un día de traballar e ainda así non levo a chapa. Que escándalo. Trabáxete outra vez. Que escándalo. Non se te É verdad. acordas. Claro, cando me trabo non levo a chapa, e cando non me trabo tampouco, así que... Mira, entón agora vamos buscando cos dedos, ten outras espiñas aquí neste lomiño, vemos? Entón é como se fixéramos tres. Vale? Tres Aí, cortes. tres cortes. Vale, Outro ao largo, sacamos outro lomo, vale. e agora temos aquí outro que vamos facer outro o mesmo. Metémoslle así, e así. E as espiñas as gárdalas Xa, para o xa caldo. se acabou, as espiñas xa se acabou. Vale. Ves que fácil, Sí, faciliño. Vamos ver Además- como vai Xulio. Veña, vamos alá xunta Xulio Mato. Hola, Ahora, Xulio. tens que probar na casa a limpar o pinto, ti. No. Había dar gusto. No, que pasa? Bueno, mira, eu limpei no xa, ves? Teño aquí un lomiño que... Tiño que Sí. quitarse. Espera, que eu quero mirar se che quedou que me enseñou Begoña. A ver, mira, a Hai ver. que tocar así, señoras e señores, e se ten algún espilla... Que? No, non ten, é broma. Xa me parecía a min. Non ten, pero tes a pel, ti. No, porque eu quero a pel, porque Que queres? a pel deste peixe é moi bonita e cociñada queda luce moito tamén. Sí que é bonito o peixe, verdad? Peixe moi O pinto bonito. É feito, é gracioso, sí. Claro, eu como non Vale. non lla quito o mesmo ritmo que Begoña, digo, pues, vou a aproveitar. Claro, para non quedar mal. Claro. Para non quedar mal, non estar aí traballando, quitando na pel. Enterro ten pieles que quitei, Enterrasme en peles. Por certo, a xente da casa que me chame, que nos chame 664-483419. Queremos falar con vos, a ver como cociñades o pinto e tamén a maragota, que sabemos que non é o mesmo peixe, pero son primos, son da son fam- primos. Hai moita xente que sí que os cociña a vez incluso, non? Caldeirada de pinto e maragota é moi habitual. De feito, hai moita xente que pensa que é o mesmo peixe, pero non. 664-483419, recordade que como cada tarde Xulio Mato, Te regalamos 50 euros primeiro, cañotas, 50. despois. moi ben, Xulio, que ben aprendido. Está guiadiño, rapaz. Sí, mira, eu estou, ves, ca cabeza que teño aquí, Sí, estás como facendo un as espiñas, caldiño, as non? espiñas que che explicaba Begoña, eu Sí. estou facendo caldiño, vale? Vale. Botei un poquinho de cebola tamén, e por outro lado estou facendo un sofritiño que é a base do meu guiso. Vale. Isto non corre. No, está un pouco húmedo. Vamos a baixar un pouco. Perfecto, aí está. Baixamos un pouquiño para que non se nos queime e leva allo, cebola, pemento Allo, vermello cebola, e pemento vermello verde. E e despois voulle pemento botar un poquinho de tomate, Vale. un poquinho de alga codium que teño aquí hidratada. Mira, Un teño guiso aquí, clásico, non, Xulio? teño aquí deshidratada esta alga Vale. e aquí xa teño, mira como recupera o color. Era clásico ata que mencionou a alga. Bueno, Xa pero deixou de ser clásico. Bueno, pero leva a alga é para potenciar o sabor do mar, joa. Ti crees que Aurelio das algas... Que? Vou botar poucas, por si acaso. Vamos a preguntar, imos chamar a convidada de hoxe que pase, por favor, Aurelia de Guntín, un aplauso para ela. Hola, Aurelia. Hola, moi buenas. Que tal, como estás? Bueno, vamos indo, Vamos indo. Eso Non é- tan ben como vosotros, pero bueno. Eso é vamos. moi galego, vamos Hombre, indo. claro, perfecto. Miña avó dio moito, cada vez que chamo falo con ela, dígolle, que tal, avó? E di, vamos indo. Vamos indo, Vamos claro. indo, por vamos indo xunta Xulio, veña. Moi bien, Arrímate moi bien. aí, Hola, para que nos Aurelia, contes. benvida. Dá Que tal? bo color, Dá bo Non olor, sei como bueno. sabe, pero Mira. o color é Pero no, buenísimo. antes de que fale, Xulio, daba olor sí, Sí. pero a Xulio deuselle por botarlle alga. O tú ya auga. Alga. Ai, alga. Hombre, perfectamente, A ti porque sí, ten que estar gustache. ben. A ti gustache. Sí, a mí moito. Vale, perfecto. Se a ti Sí, che sí. gusta, eu estou conforme. Hombre, entón isto é boto ya precioso. toda. Estou conforme con iso, vale. Entón boto ya toda, Aurelia. Contalle, Xulio. Mira, aquí ca cabeza e algunha das espiñas, como es, estou bien. facendo, espera, vou baixar un pouquiño para que non se bote fora. Un caldiño. Estou facendo un caldiño para mollar despois ese Lógico. sofrito que estou facendo, vale? Moi bien, moi Aquí teño un bien. poquinho de cebola, un poquinho de allo, pemento verde e vermello. E Moi agora vou bien. picar tamén un par de tomates e teño aquí un poquinho de tomate concentrado, que é o que vai levar. Mira o sofrito como recende xa. Ves? Podes cheirar,
Aurelia? Sí, no, Che, che ben? é que ole. Ah, vale. No, é que eu digo cheirar para cando le ven tamén. Cheirar As cousas nada. así. Gusta echar fabas, De Aurelia? xeirar, non xeirar nada. As fabas gustanche? Sí, tamén. Bueno, pues a en vez mí de con gustame de pataca, todo, sabes? en vez de con pataca Teño voy a moi botar boa boca. un arfolillo. Así estou. No, estás Claro. perfecta. Estás perfecta. Oi, Xulio, veo moi a positivar contigo, eh? Home, claro, porque é unha persona normal, non como a ti. Bueno, Aurelia, de momento vai ben, non? De momento, Ti a crees mí que sí? gustame todo. Sí. Ahora, non sei. Ahora non sei. Claro, Pois vai a botar xa favas. miraremos, xa miraremos. A ver o que fai. Vamos ver o de Begoña, mientras tanto. Vente por aquí. Estou pensando aquí que a Hola, cociña. Begoña creo que anda... Buenas, que tal? Creo que Bien. anda un pouco preocupada porque non lle fai moito caso á cociña. A cociña nunca me fixo caso. Por que? No, non sei. Está non sei que lle enfadada pasa conmigo. aquí. Está Non enfadada se lle dá conmigo. o cocido logo. No, a cociña. vitrocerámico, que se vai mano. Vaya por Dios. Bueno. A ver, que onde tes aí quere. unhas cabezas Bueno, pero de... ten boa mau. Sí. Ten boa mau. É boa. Teño aquí Pero unhas cabezas de langostino que vou facer unha salsiña para acompañar o pinto. E agora os vou facer unhas boliñas que van ir fritas e por van rematadas na salsiña. Ajá. E Mira, machucas as cabezas tamén como fai Xulio sí, sempre, machuco, hasta que se me que dorar un pouquiño. Ah, vale. Eu si tamén non vexo ben, Ti tamén farsi. Pero ti ves todo ben, Aurelia. Eu vexo ben, porque cando está ben, está ben. Vale, vale. Se está malo tamén o digo, Vale, vale, vale. Ah, xa É verás. como estaría para ti mal feito? Pois mal feito se estuvera mal. Ah, bueno, vale, vale. Cando mal está mal. A ver, o razoamento é moi bo. Sí, sí, bueno. Sí. A min gustoume, Vale, vale. sí, sí. Vale, entón, aí estás picando Estou picando a carnilla, picando a carnilla do pinto. Sí. E agora vou na salpimentar. Vale. Voulle botar parte do sofrito que puxamos antes, do refrito ese de allo e tal. Voulle botar aquí tamén para enriquecer Pero un tamén pouquiño tes as migas de boliñas. pan aí. Teño migas de pan remolladas un pouquiño en leite, Ah, que é dunha bola que nos sobrou, non ves? unha bola resesa, podría ser. Exactamente, sí. Vale. Ahora vamos a botar un Aproveitamento, pouquiño que de nós gustamos pimenta, aproveitar. Lógico, hai que aproveitar que estamos en mal tempo. Exactamente, Home. exactamente. sal, Vale. e agora vamos a cascar un ovo. Un ovo para Aí dentro. vai, xa está. Moi ben. Agora vamos empezando a Mesturar todo. todo. Queres que lle dé isto aquí? A Sí, ver, non hai que machacar, Ah, vale, machaca aí. Aí xa, que senón... Vale, vale, machaca para que lle Aí saque vai. o xugo. Exacto, así. Perfecto. E agora vou botar un pouquiño, Como vou botar un ves, pouquiño de arrecende, coñac. verdad? O Agustino aí que dá gusto, verdad? Sí, hombre. Sí, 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 sí. Agora vou sí. botar un pouquiño de coñac. Moi ben. E voulle prender un pouco de lume. Ah, vas a prender lume. Para. Sí. Para. Vas a prender lume. Sí, a ver se me sale, porque... Bótate un pouquiño para atrás. Eu con lume non teño A ver se vai suerte, reventar. Bótate un pouquiño para atrás. Baixamos as luces, compañeros, baixamos un pouco as luces. Aí tes un chisco. Ah, no, xa ten. Aí vai. Mira que si anduvo, ves? Ves, anduvo fina, eh? Ando fina. Damos un aplauso. Por si acaso. Damos un aplauso, aí está. Claro. Damos un aplauso. Aí está. Ben merece. Vale. Isto é como unha queimada, eh? Hombre. Queimada de langostinos. Algún vez dirás isto? Sí, sí. Sí. A luz facemos de aguardiente. É dicir que tamén se fai de auga. Eu de auga non po fixen. No, pero do aguardente sí. Sí, de aguardiente Vale. sí. Aurelia de Guntín, teño que facer a De pregunta. Lousada. De Lousada. Sí, o Vale. tamiento de Guntín. Vale, de Lousada parroquia. Eso, Vale, parroquia. pois de Lousada en Guntín, Aurelia, ti quen crees que che pode gustar máis dos dous, das dúas receitas? Ai, a mí gustan máis dúas. De momento, o velas gustan máis dúas. Xa, pero ti despois ao final Despois tes a que dicir. probalas xa veremos. Vale, entón, ti vai dándolle voltas á cabeza, Hombre. a ver. Vale? Pode ser que sí. Pode ser, pois vamos dar un aplauso a Aurelia, mandala ali á zona de sufridores e sentarle, Moi vale? ben, moi ben. Un aplauso para Aurelia de Guntín, que está connosco, no volta de aplauso. Por ali. Por aquí? No, por aí. Ai, vou po sitio. Vai po sitio, Aurelia. Vai po sitio. Ai, vamos falar con alguén de xo, vimos a Mariña, está por ali. Fina, hola Fina, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben, Bueno, aí tedes que ser moito tamén de Pinto, non? Ou non? sí, aquí temos un mar cerca, Claro, pero eres máis de Pinto ou de Maragota? de Pinto. De Pinto máis. Porque Sí. din que sabe distinto, non? A mí, a Marajota faz máis dulce, gusta máis o Pinto. Ah, amiga, vale. E como estás vendo as receitas que facemos hoxe? As boliñas de Begoña ou a caldeirada que está facendo o Xulio con fabas? Eu creo que a caldeirada que está facendo o Xulio con fabas. Ves? Moitas gracias, Fina. De nada. Pero por qué? Que che gusta da caldeirada de Xulio? Pois gustame a maneira de facer todo. Todo. Os ingredientes que leva é todo. Todo. O sea, todo o que leva o de Xulio, gustache. Sí. Así, vale. E o de Begoña non. O de Begoña tamén, pero bueno,
Os dous me parecen ben, pero gustaba máis o de Xulio. Xa, se tiveras que escolles o de Xulio, non? Sí. Pois moitas gracias. Bueno, fine, pois mandámosche un bico grande e vente por aquí cando queires polo programa, vale? Vale, Veña, gracias. un bico. Un bico. Chao, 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 chao. Grande a xente Chao. de Xove. E da Mariña Lucense. Pasei moitos veráns, Pola Mariña, sí. Pois mira, eu mentre estaba na Mariña, botei as fabas. Porque sin ti, boteinas sin ti, pero bueno, mira, boteinas, xunteinas co sofrito que tiña, e xa botei un poquinho de caldo, ainda llevo botar un poquinho máis. Moi ben, entón despois isto xa che vou contando. tense que ir facendo, non? Ahora este é un chup-chup. Deixámoslo aí. Bueno, pois deixamos o chup-chup de Xulio, deixamos tamén a Begoña, contamos de Galicia, que o Pinto gustalle vivir nos fondos de rocha, medio agochado entre as algas do fondo mariño. É un peixe moi lambón, que come pequenos caranguexos, mexilóns ou mesmo ourizos, que consegue abrir grazas ás súas potentes mandíbulas. Así que é moitísimo mellor ir pescar ao mercado, claro. Grazas ás súas pintas é moi sinxelo reparar nel, e se tedes oportunidade, probade a levalo para a casa. É riquísimo en caldeirada, como lles gusta a beira do mar, pero tamén admite outras preparacións, como ben estamos vendo hoxe aquí no programa. E aínda que hai quen di que pinto e maragota son o mesmo peixe, agora sabemos que non é así. Non me digades que é bastante curioso, porque sempre se confundiron. Lembrade tomar nota das nosas propostas, e se quedades con dúbidas, atoparedes todo pendurado nas nosas redes sociais. En donde? En @avoltascoprato, e está todo pendurado. Recordade mandar receitas, que seguimos recibindo receitas todos os días. Vamos con Begoña. Begoña, boliñas, que? Estou fan das boliñas. A ver. Mira que bonitas quedan, ves? Sí. Listo. Si ti dices que non- Sanísimas. Sanas. De peixe, de gambón, riquísimas. Sempre falamos dos pequenos. É bastante interesante para Home, os claro, pequenos isto da por casa, non? rapaces, é por grandes tamén, Claro, home. por grandes tamén. Sí. Ai, que bonitas as boliñas, Quedan moi bonitas. Xa verás, quedan crujientiñas e xugosas por dentro. E non lle tens que botar, claro, como xa levaba ovo, a mestura Xa que levaba fixeches ovo, antes, xa está. o único que lle botas é fariña. Exactamente. Vale. Así. Vou facendo. Vale. E ahora, Entón, dentro de nada, vou facer o que máis te gusta a ti. que é? Triturar. Vale, entón estas bolas levan gambón, O gambón, pinto, o unha miga de pan mollado en mollada en leite, leite, un ovo, un ovo, sal, pimenta, e só falta unha cousa. que? Nada. A fariña co que rebozas. A fariña co que rebocei. É así. Eu creo que podemos repartir 50 euros, xa que estou aquí Cando contigo. queiras. Veña, vamos alá, señoras e señores, por 50 euriños. Quen cociña hoxe pinto e gambón? Begoña Vázquez. Quen o? Eu, Begoña Vázquez. Sí, de onde eras? De Ríos, e da Trepa. É da Trepa. E eres como? Begoña Vázquez. Por si acaso alguén non sabe como se chama, chámase... Begoña, non Beatriz. 664-483419 o teléfono do Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato, 50 euros en xogo, Ti recordas como se chamaba ela? Begoña. Ah, correcto. Ou Beatriz. Begoña. Ben, que te vexo aquí Vale, avanzando mira. moito, chup-chup E ahora por un xa, lado. chup-chup por un lado, e ahora Vale. aquí nese chup-chup vamos a poñer Vale, os dos, vale, metes os xa o dos pin. lombiños e vámolo tapar e vámolo apagar. Como? Porque con ese calor, sí, porque non quero que se pase de cocción, entón con ese calor residual que vai xuntar aquí, xa está. Xa vais a Esta cocer pota ten. co propio calor, Eso, non? ten o caldo. As verduras, Vale. as fabas, unhos risantiños que lle botei agora, e o Uns pinto. chícharos. Uns chícharos. Uns chícharos. Uns chícharos. Moi ben. E agora botoulle aí os pintos, E agora, os dous lombos de pinto. E agora apagueino. Vale, Porque e con ese apagado. calor que se faga. Despois, se fai falta, daremos un fervor, pero se Moi non, ben. debía valer. Vale, por outra banda que tes, que E te por vexo outra aí con banda, moito ahora ingrediente. como eu non escarmento, vou intentar facer un crujientiño. Perfecto. está outra facendo non ruido. lle saen normalmente, xa leva varias, pero a él gusta lle levar nos dentes. É así. Sí, pero a ver hoxe A ver como vai. hoxe, Mira, a aquí ver teño un poquinho de auga. Sí. Vale. Un poquinho de aceite de girasol. Vale. Vale. Vou botar, para dar un pouco de color, unha poquinha allada que teño para terminar co... Esa allada xa tiñas feita. Esta allá Vale. tiña feita. Allo, aceite, un poquinho de vinagre E e pimento pimentón, doce. xa está. Eso é. Pemento, sí. E agora, un poquinho de fariña. Isto vou no triturar, Espera, fariña por qué? porque vou facer un crujiente. Vale, para que se xa despois Claro, un para que me sólido, ligue, para non? que ligue todo, claro. Vale, para que ligue. Vale. E a alga vai ir aí? No, a alga xa foi ali. Ah, xa foi alá, Sí, xa vale, botei vale, aquí, vale. mira, a Vale, alga vale, está vale. aquí, vouche Vale, enseñar. sabía. Vouche enseñar. Perfecto. Mira, Vale. A alga xa vai aí. Ah, sí, xa vexo. vela por aí? Sí, aí, Mira, aquí aí, está, vale. ves? A alga estáse Sí, aí. botelle unha pouquiña Moi sola. ben.
Eso que ela dixo que lle gustaba. Para que non invada demasiado, sí, bueno, pero non vais a ver só a alga. Ves? Aí a temos. Vale. Aí están as alguiñas, perfecto. Entón, agora tapamos outra vez para que se siga facendo. Que lle gusta a Aurelia. Sí. Se non lle chega a gustar. Se non lle chega a gustar, na boto. Entón, agora, vou triturar isto, teño aí a tixola xa collendo calor. Vale. E vou ir botando aí. Sabedes que Xulio don excusas neste programa? Eres don excusas ou non? Por qué? Home, porque outro día non che saliu o cruxente e dixéchesme foi a tixola. Non fun eu, foi a tixola. Vamos a ver, se cambia a tixola. Esta tixola é nova. Sí. Se che sai con esta tixola... Se me saca con esta tixola, leva nas ventas, ti. Vale, a culpa sería nosa. Pero se non che sai, a culpa é túa e dasme unha chapa. Dareiche unha das miñas. Vale, por darme a túa chapa, veña, xa está. Vale. Vale, pois xa está. Que eu intente, a ver que lle sai. Vale, entón, simplemente o bateches un pouco, non? Batino para mesturalo ben. E agora isto xa está collendo calor, xa está allada, quente. aceite de xirasol, auga. Eso, Que máis? E fariña. E fariña, nada máis. É unha poquinha allada. Como unha filloiña. Eso é. Ai. Que se non lle sai, leva unha chapa. Nunca tixen tanto que non che salirá algo. Ahora teño que deixalo aí hasta que se evapore toda esta burbuja que temos por aquí. Ajá. Para despois podelo retirar. Bueno, retirar encima dun papel para quitar o exceso de aceite que poda ter. Eu non che vou dicir nada, Non me va a decir nada, pero digo que esta ten pinta que vai salir, Bueno. Vale. Eu non digo nada. Non digo nada. É un cruxentiño... Estase facendo aí o cruxente. É un cruxentiño para decorar despois o noso pinto. Vale, non te vou presionar, vou marchar con Begoña, vale? Vale, cando estea avísote. Sí. Vale, vou quedarme algo para ela. Cando estea avísame. Ti queda concentrado. Mete aí os fudiños. Aí, concentrado. Aí estás ben. Vamos con Bego. Boa, teño a salsa de trituradiña xa. Hola. É colada, mira que pintaza. Hola. Vou limpar un pouco a pota, que non me gusta. Non hai nada que me guste menos que ver as potas así manchadas por alrededor. Bueno, pois tranquila, non pasa nada. Xa está, xa limpei. Están ben. Mira. Que pintaza, Sí, ten unha pintada. Esas son as boliñas que fixeches coa salsa. As boliñas que fixen ca salsa americana, exacto. Vale, que ben. E agora estou salteando un pouquiño de espinaca para acompañar este peixe. Vamos a repartir cartos que nos están chamando ademais dende Vilaxoán. Teresa, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes, cañotas. Non te metas tanto con Xulio. Bueno, home, a ver, Teresa, se mo dis así, non me meto máis con el hoxe, vale? Hoxe, mañá xe veremos. Mañá é outro día. A ver, Teresa, que che parecen as receitas que estamos facendo hoxe? Eu sou máis a de Xulio. Eres máis... Ui, como fastidiada. Como está Xulio hoxe, Sí, pero ainda non acabou isto, No, hoxe Xulio está moi ben, Gracias, María. Eu que vou dicir? No, é logo que tens que decir de Begoña, Teresa. De Begoña nada, que te gusta todo dela. Pero sou máis clásico, Xulio. Vale, mira que raro que sexa o clásico Xulio, Que raro, pero bueno. Vamos coa pregunta de 50 euriños. Quen cociña hoxe con pinto e gambón? Begoña Vázquez de Ríos. Moi ben! Dice todo, mira. É unha pena, Teresa, é unha pena que só che podan mandar 50 euros, porque merecías os 100, Merecías os 100, é así. Bueno, un bico grande e grazas por chamar, vale? Un bico, cañotas e compañía. Veña, chao, bico grande. Chao. Para a xente de Vilaxoán. Como vas, Bego? Estou fastidiada, aquí estou. Arreglando os gambóns aquí. Os gambóns xa os estás metendo aí. Sí, isto cociña... están facendo as boliñas, Claro, cociña moi rápido. Vale. Estou sacando a tripa. Perfecto. E listo. Vale. Moi ben. Necesitas tempo, non? Un pouquiño solo, 5 minutiños. Mientras tanto, marchamos co público do Voltas co Prato a ver que me di Aurelia. Cañotas. Vamos alá. Cañotas. Que tes? Saiulle, verdad? Saleu. Outra semana sin... Saiulle, mirade, aquí, mire. Vamos a dar un aplauso que merece. Veña, un aplauso para Xulio Mato, un aplauso. Marco co público. De verdad, estou deprimido, Estou deprimido. Hola, que tal? No, parade xa de aplaudirlle que tampouco llevamos a aplaudir todo o programa, Home, non é así. A ver, Aurelia, contame. Que? Aurelia. Señor. Como estás? Moi ben, estou sentada. No. Dixe unha vez un día. Aló, que, como andas? E dixo, cas pernas. Cas pernas, homelo, eu tamén estou sentada. Estás sentado, faz moi ben. Pero desde aquí estás olindo todo ben. Oh, de maravilla. Sí? Sí. E se tiveres que Se escoller... me gusta como me ole, xa o comería todo. Sí? Os dous? Os dous. Pois vas ter que escoller porque, non ves, este corpo algo quere. Pero sabe, porque vives ben. Bueno, Home, pero... eso é así. Sí, eso sí. A ver, terme que dicir
si hai algunha, así, antes de probar, que digas ti, bueno, por mira, isto ao mellor... Mentres que non probo non podo dicir nada. Pero ti eres dura como unha pedra, eh? Nada. Mientras que non probo non sei nada. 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 Porque Nada. nada de nada. Non, non. Eu sou moi... És moi reta. Xusta. Moi reta, xusta. non? Sí, sí. Reta. Non, xa o Reta. vexo, xa o vexo. Como de aquí a la usada. Bueno, vamos a dar un aplauso que é maravilloso. Está con nós hoxe no Voltas co Prato. A volta co plato, Veña, sí, señor. vente comigo, levántate, levántate. Vale, Vamos palo. Vamos palo pa xunta Xulio. ¿Dónde me levarlo? Pa donde Xulio, tira Vale, palo. vale. A ver se dou saído, que hoxe temos tanta xente. Mi Madrid. Vámonos, ponte a Julio. Veña, ponte aquí deste lado de Xulio, ponte aí Bueno, deste pues lado. mira. Deste lado, A ver que é o que falle. Mira. Veña, vamos a mirar aí. Esa estou emplatando o meu guisiño de fabas. Me cae, saliu a tella esa, o cruxente que eu pensei que non lle saía, E saleu a tella, Ah, Ti quedaste sin chapa, bueno, me bueno. Mira, e agora vamos a poñer encima un lomiño. Que che parece, Aurelia? Que che parece, Aurelia? Tenche boa pinta? Moi bien. Mira, e agora boa pinta. vamos a dar un brillo con esta allada tamén. Que maravilla, Un pouquinho de allada. Eso. E agora, a ver se non nos rompe. Isto vamos a quitar do lume. Vale. A ver se non nos rompe, porque isto é moi delicado. Poñémolo en riba. Poñémolo. Esta non será Ole, vamos a dar un aplauso a Xulio Mato, que merece. Maravilloso Xulio. Xa que estamos aquí, facemos a pregunta. Sí. Vale, facemos a pregunta. De que é o guiso que fai hoxe Xulio Mato? De pinto de fabas. De que? Pinto de fabas. Ti sabes de que é o guiso? De que? Que pinta fabas. Moi ben, 664-483-419, chamado ao Voltas co Prato, ¿Cómo no? 50 euros en xogo. Sí, señor. Vente, vamos por aquí. A ver. A ver, vamos a ver Aquí isto. están platando. Mira. Hai as boliñas Aí van. tamén, moi ben. Esta tamén se me dá bo color, Ves? Ves? Así. É que ti igual te lanzaches moito polo de Xulio ao principio. Igual te lanzaches moito. Eu hasta Aurelia. comería dos dous, É que tens que comer dos Pois dous. por eso, a ver. Vamos alá. Aí está, mira, cos seus As gambós. boliñas, os Mira. gambóns. Ai, Aurelia, a ver que faz agora, Este é maravilla. E agora vamos a poñer unhas pouquiñas Bueno. espinacas que teño aquí. Vente por aquí, porque xa vas ter que probar. Me xa está aí Xulio, colocando o seu, vente por aquí. Deixalle sitio aí a Aurelio. Sí. Deixalle Sí, sitio a Aurelio. por que non? Están traballando moito estes hoxe, Fixáchenos traballar demasiado. Nos traballamos Pode todos os probar días. xa, Queres ir probando? Eu teño moita prisa. Pois vai probando, veña, Vale. vai probando de Xulio, vai probando. Teño moita prisa. A Aurelia é boa comedora. A nós gustanos a xente ben comedora no Voltas co Prato. Sí, señor, Ela é. e volta co plato. Veña, Sí, por señor. dalle aí, proba. Vamos repartir cartiños. Veña, creo que imos ata Nigrán, ali está María. María, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Buenas tardes. Sí, pero que como estás? Boas tardes. Muy bien. Escoita, ti eres de comer pinto ou non? Yo sí, Sí, gústache. me gusta. Eres de mar, Sí. claro, eres de Nigrán. Mira, por 50 euriños. De que é o guiso que fai hoxe Xulio? Fabas con... Ay, que me Ai. pillas. Non é tinto, é... Blanco. No, Me equivoquei, tes pinta de que é máis de beber que de me comer. Que cociñábamos hoxe? A ver, que cociñábamos? Marchou? Marchou? No, estou aquí, pero é que non estuve a principio do programa. Pero acabo de sabes? dicir agora que cociñábamos un peixe que se Ai, chama... Sí. Fabas con Con que? con viño, sí, con viño blanco. No, María, non cho podo dar, sinto moito. Un bico grande, a resposta era Vale, pinto, non pasa nada, pinto e non pasa fabas. nada. Pinto e fabas era a resposta. Veña, un bico grande, gracias por chamar. Chao, chao. Chao, chao, Malaviño. Ai, que pena, que pena. Vamos alá. Aurelia de Guntín, despois de probar os dous pratos, vexo-te que estás pensando... Non penso nada. Espera. Aurelia de Guntín, teno clarísimo, é dura como unha pedra. Pero Aurelia ten que dicir, quen gañou a Voltas co Prato o día de hoxe? Aquela señora. Begoña Vázquez en túa noticia! Tivo clarísimo, dixo, aquela señora. Señoras, señores, nós tamén marchamos porque teñen que quedar coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañá, queden coa actualidade. Chao, ata mañá.